Bueno, co corazón cheo de música e palabras verdadeiras, é o momento de entregar os nosos galardóns. Somos referentes, somos diferentes. A dúas persoas tan maravillosas como imprescindibles. É o gran momento da gala. Comezamos pola primeira persoa homenaxeada. Xa está con nós no escenario e o seu nome é Rui. Moitas e moitos de nós medramos con música de María Fumasa e incluso temos ido a algún dos seus espectáculos que son pura fantasía. A Comisión de Convivencia do IES do Milladoiro escolleu por unanimidade a opción de recoñecer todo o traballo, esforzo e adicación que leva realizando Rui e toda a súa familia María Fumasa por visibilizar a diversidade funcional a través da música e da alegría. A través da súa música e mensaxe, o proxecto dá voz a persoas que tradicionalmente foron silenciadas, recoñecéndoas como protagonistas das súas propias historias e suxeitos activos na creación cultural. Todo un referente para nós en moitos aspectos, pero sobre todo na inclusión a través das artes, creando un universo increíble arredor da creación comunitaria. María Fumasa é tamén unha inspiración para centros educativos, familias e colectivos que traballan pola inclusión, ofrecendo un modelo real e esperanzador de convivencia baseada no respecto, no amor e na celebración da diferenza. O agasallo é unha peza artística única, feita a man polo alumnado de cerámica do Centro de Educación Especial Manuel Navalón. O agasallo é un milladoiro de pedras que as persoas deixan ao longo do camiño como expresión de desexos, lembranzas ou esperanzas. Esta obra nace como símbolo da diversidade e da riqueza cultural do noso centro educativo e da forza transformadora que xorde da unión dos soños e vontades compartidas. Cada pedra deste milladoiro representa unha voz, unha identidade, un camiño propio. Todas xuntas forman unha estrutura sólida que se ergue grazas ao respeto mutuo, a convivencia e a interculturalidade que nos une. Este premio recoñece e celebra María Fumasa como unha proposta artística e familiar que pon no centro a diversidade funcional reivindicando a beleza das diferenzas e a riqueza de cada persoa aporta co seu xeito único de estar no mundo. Grazas, Rui, por tanto amor. Entrega o premio o alumnado do IES do Milladoiro e tamén do Navalón. Quero darvos as grazas polo recoñecemento nesta primeira gala de Somos Diferentes. Somos referentes que, por certo, ten un lema moi acaído. Paréceme moi boa idea para unha camisola. É moi importante que esta idea teña o seu xerme nun lugar onde se debe educar para convivir en igualdade. Bueno, despois destas palabras, continuamos. Agora chega o turno da segunda persoa en recoller o seu galardón. Alguén que nos mostra o camiño para querernos ben é unha persoa que merece xa de por sí o adxetivo calificativo de referente. Martín Mondra emprega a súa obra artística como ferramenta de expresión e reivindicación, creando espazos seguros e visibles para a pluralidade de identidades sexuais e de xénero. A través da súa figura pública e da súa obra, Mondra contribúe a romper estereotipos e a facer modelos diversos que axudan a moitas persoas, especialmente ás máis novas, a sentirse recoñecidas e validadas. A súa creación artística é un reflexo dunha sociedade máis plural, diversa e xusta, na que todas as persoas teñen cabida. Con cada obra, contribúe a transformar o imaginario colectivo e a construir unha cultura máis inclusiva. Mondra conxuga sensibilidade estética e activismo social, facendo da beleza dun vehículo para o cambio e da arte unha forma de
militancia. Pedimos que se achegue hasta aquí, por favor. Entrega o premio tamén alumnado de ambos centros. Estamos un pouco emocionadas. Ven comigo que falamos aquí. Eu non sei se son todo iso que dicides, a verdade, pero fago cancións primeiro para expresar quen son, como me sinto, como quero evitar o mundo. E segundo, fago cancións con mensaxes contundentes, porque creo que debemos ser conscientes, non? Cando temos unha pequena plataforma que temos a posibilidade non de falar por alguén, de habitar o escenario dun xeito diferente, non? Cuestionando iso que non nos parece ben do mundo no que vivimos. Xa dixo Uxía, xa dixo Guadi, que a arte e a música son posiblemente a arma máis transformadora, a arma máis grande que temos para transformar a sociedade. Así que é moi especial para min, de verdade, que considerede o meu traballo desta maneira. Moitísimas grazas. Grazas por este agasallo tan lindo. Vou non poñer no meu salón. E nada, que un placer. Moitísimas grazas unha vez máis ao centro. Facedes un labor moi importante. E grazas á xente que me abrazou a min dende o principio, como a Guadi Galego, como a Senlle, que ao final acabamos de chegar. Esta xente ten un camiño andado moi grande, e grazas a todas elas nós estamos aquí. Moitísimas grazas. Poden vir os convidados para cantar unha canción? Pero viene. Sí. Vale, empezamos a despedir. Chegamos ao final desta gala, pero non ao final do camiño que compartimos neste milladoiro de ilusións. Hoxe celebramos o que nos une, o que nos fai únicos, e tamén o que nos fai grandes, a diversidade, o respeto e a forza de camiñar xuntas e xuntos. Cada palabra, cada canción, cada sorriso compartido aquí hoxe lembrounos que todos temos algo valioso que aportar. Que a diferencia non é un obstáculo, senón unha oportunidade de crecer, aprender e construir un mundo máis xusto e máis humano. Grazas a todas as persoas que fixestes posible este encontro, ao alumnado, ao profesorado, ás familias, ao Centro de Educación Especial O Navalón, ao Concello e a todas aquelas que soñades e traballades cada día para que a inclusión sexa unha realidade e non só unha palabra. Porque sí, somos diferentes e iso é maravilloso, pero sobre todo somos referentes. Referentes de convivencia, de creatividade, de coraxe e de activismo. Despedímonos con esperanza e co compromiso de seguir facendo do IES do Milladoiro un espazo onde todas e todos teñamos voz, lugar e recoñecemento. Un almeiro para a esperanza. Moitas grazas e lembrade sempre, a vosa voz importa e xuntas somos imparables, porque somos diferentes, somos referentes. Os nosos convidados van cantar unha canción con nós.
nos deixan ver. Limpo e máis limpo, sol por voltar, onde a pedra viu medrar, onde as rúas estreitan, onde os bares non fechan. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, chea de vida, chea de vida, chea de vida. Voltaremos vernos con movimento, voltaremos vernos por fora e por dentro, voltaremos vernos con movimento, voltaremos vernos en silencio, Con respecto. sin pretensións, en silencio, en silencio. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, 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 chea de vida. Bravas! O ano que ven volvemos,